Durante un partido de runners, bateadoras e corredoras poden ser eliminadas. Se a pelota bateada é capturada no aire polo equipo de campo ou pola lanzadora, a bateadora queda eliminada. Se unha xogadora de campo pon a pelota sobre a base a que se está a dirixir a corredora, esta queda eliminada. Se dúas corredoras están na mesma base, a corredora que estaba ao chegar a primeiro a ela é a que queda eliminada.